Sempre tempo de ler, María, pero a veces no inverno apetécenos un pouquiño máis, non? Porque temos máis tempo para estar na casa ou estamos máis tempo na casa. Non é que teñamos máis tempo para estar, é que estamos, o tempo fainos estar fainos na casa. Estar máis entonces, máis na entón, casa. Cando vemos un libro así, así de gordiño, que a xente dice, ¡oh, que horror! A mí dame igual, ler un gordo que dos delgados, non? A mí se me engancha, ¿no? Se engancha, dame igual. A veces hasta prefiero que sea grande, que así pasa máis tempo conmigo. Pero, aparte de falar do grande que é o libro, contanos de que vai. Pois mira, o libro este é de Dolores Redondo e titúrase A cara norte do corazón. Dolores Redondo xa coñecemos pois por ser autora de Todo isto te daré, que levou o Premio Planeta, pero que transcurría na Ribeira Sacra. Sí, sí, efectivamente. E tamén, antes de Todo isto te daré, escribiu a que se coñece como a triloxía de Baztán. E é un thriller en tres... unha triloxía, vamos, en tres entregas que transcorre en Navarra, nese val. E agora, o que fixo Dolores Redondo, bueno, a protagonista da triloxía era Maia Salazar, a inspectora, e neste caso, o que fixo Dolores Redondo foi unha precuela, digamos, porque no momento no que transcorre A cara norte do corazón, a Maia Salazar ten 25 anos, está aínda na academia e fai un intercambio con pois co FBI, digamos, con axentes do FBI e alá pois é unha das persoas que elixen para investigar un asesino en serie. Pero isto ven incluso de antes, de cando ela tiña 12 anos e desapareceu durante 16 horas no bosque e a raíz deso é cando ela fuxiu, digamos, do seu pou, dese val de Baztán, non? O que regresa con posterioridade. Pero, bueno, contanos un pouco de onde ven os toda esa parte da, de atrás. Da vida da inspectora e a partir de aí... E que relación hai entre ese caso que agora investigan do chamado compositor, que é o asesino en serie, pois coa súa propia vida? Pois unha investigación de detectives, un pouco de historia, un thriller así bastante interesante, que ademais desenvolvese en Nova Orleans, non é así? Bueno, é cando está Piques aí co Katrina. É dicir, ainda nos queda... porque o asesino en serie actúa cando hai grandes catástrofes. Por riba, se xa non chegan as grandes catástrofes. Pois ainda é verdade que intenten que aparecer un asesino no medio de todos os males naturais. Pois xa sabe. Para bastante tempo, xa coñecen a autora, xa coñecen as outras obras, pois non vamos a perdernos A cara norte do corazón, e sobre todo que está en galego.